Éncheme de orgullo e satisfacción estar con vos en estas datas tan sinaladas para facer o discurso da Nación Hip Hop 2025. Bueno, a verdad que me asuda, pero me aburro e quero facer algo diferente. Este ano 2025 foi un ano bastante rarete. Creo que dende o COVID podemos falar de que estamos en anos de transición. Creo que probablemente 2025 teña sido o mellor ano de transición e sobre todo creo que a xente que levamos tempo na cultura hip hop estamos tratando de empezar a axudar despois de un tempo a aquela xente que está empezando ou que a mellor empezou de unha maneira así un pouco aislada e estamos tratando de integrar. Nos últimos meses, pois, aparte de estar eu subindo este tipo de shorts, puden comprobar que non son o único. Quizáis en Galicia xa menos xente e tal, pero sí que en España hai moitos da vella escola, que eu non me podo considerar da vella escola en sí, que sí que están tratando de facer unha certa promoción do hip hop de como nos o vivimos na orixe, que non ten nada que ver con como se vive hoxe en día. Entón creo que 2026 e 2027 van ser anos mellores para o hip hop que este ano, no que eu creo que as cousas están bastante institucionalizadas no sentido de que o break foi deporte olímpico, o graffiti hai un montón de murales, e ti pos a tele e moitas publicidades teñen música, rap ou rapeos, que hai diferencia por detrás de grandes marcas, ¿no? No entanto, sigue sendo un delito facer graffiti na rúa, non ves moitos cyphers, nin de rappers, nin de breakers, entón estamos nun punto no que separaron unha cousa institucional dunha cousa urbana, callejera ou como queramos chamala, e non nos está beneficiando. E por outra parte creo que é o tempo de que nos unamos, de que soliviantemos diferencias que temos dentro da comunidade hip hop. Vou a falar agora da de Galicia sobre todo, que son seguramente chorradas, e apostemos por axudarnos, por crecer, por axudar a crecer os compañeiros e sobre todo por axudar a crecer a xente nova que está empezando e que se está tratando de enamorar da cultura. E eu entendo que a veces lle é moi complicado porque lle ponemos as cousas bastante complicadas. E por outra banda, temos como cultura e como persoas que formamos parte desta cultura hip hop pedir máis aos medios de comunicación, que non sempre saian os mismos, que se busquen un pouco a vida para topar quenes están facendo cousas medio chulas, e ás institucións públicas, pois para mí o mínimo que hai que exixirlle en todas as cidades grandes de Galicia, en capitais de provincia e nas vilas medio decentes, que haxa un festival de hip hop ao ano e que non o teñamos que organizar nós cos nosos cartos a poder ser. Creo que é o maior gap que hai dende hai 7, 8 anos, 9 incluso te diría. Antes había un montón de concertos, moitas posibilidades, tanto en locais pequenos como en festivais, concertos bastante ben organizados, e eso está desaparecido e eso hai que cambiarlo. E por último, MC busca un DJ. É a túa misión, é a miña misión agora mesmo, estou en elo, aínda que eu pincho, son DJ, pero é a nosa misión como MCs agora, cada MC debería buscar activamente un DJ. Creo que ese debería ser o vosso objetivo para 2026, para que volva a xurdir o tema dos DJs. Tede clarísimo, sen DJs non haberá hip hop, vale? Felices festas.